Ola, que tal? Como están? Abrimos nova semana no Faladoiro, como sempre, con moitas cuestións das que falar. En clave local continúan as reaccións logo de coñecerse que houbo un aviso do xefe de maquinistas na provincia de Ourense alertando sobre a perigosidade da curva da Grandeira, onde tivo lugar, como saben, o terrible accidente ferroviario de Angrois. AGE e BNG anuncian que van pedir de novo a creación dunha comisión de investigación no Parlamento de Galicia, comisión que non se vai crear. Lembraba hoxe o PP que está en marcha a investigación xudicial, que hai unha subcomisión no Congreso e outra investigación na Comisión sobre accidentes ferroviarios. Bueno, a marxe diso, falaremos tamén de como están as cousas en Anova, unha das patas principais de AGE, a segunda forza da oposición en Galicia. Esa tamén o tema das primarias do Partido Socialista e a cuestión de Cataluña. Por unha banda, a consulta soberanista que se anuncia pro mes de novembro e pola outra, as tensións no PSC cos deputados díscolos que votaron a favor do traspaso de competencias á Generalitat para que poida organizar precisamente esa consulta soberanista. Bueno, son as cuestións das que temos que falar hoxe cos nosos convidados, o sindicalista Xan María Castro. Que tal, Xan? Benvido un día máis ao Faladoiro. Hola, que tal? E nos acompañan tamén dous profesores da Universidade de Santiago, Maite Cancero, doutora en Ciencias Económicas. Que tal, Maite? Hola, que tal, Benvida. Gracias. Marcelino Agís, catedrático de Filosofía. Que tal, Marcelino? Benvido tamén. Hola, que tal? Gracias. Bueno, pois empezamos, como dicía, en clave local, como sempre que temos oportunidade. A ministra de Fomento, Ana Pastor, asegura que se lle remitirá o xuíz Aláez, o que investiga a traxedia ferroviaria de Angrois, toda a información do xefe de maquinistas de Ourense, que case 2 anos antes dese suceso alertaba da perigosidade da curva da Grandeira. Entre as moitas reaccións que hai hoxe, que houve nas últimas horas, ímonos quedar cunhas desta mañá, dos voceiros do PSOE e o BNG no Concello de Santiago. En sentidos moi distintos un e outro, como imos poder ver. Bueno, dende o PSOE dicía Paco Reyes que estamos na fase de investigación e que cando haxa un informe final sobre o accidente será o momento de falar de responsabilidades. Imos escoitalo e logo comentamos na mesa. Este é o momento da investigación da Administración de Xustiza, este é o momento da investigación dos expertos e dos peritos, polo tanto, imos esperar a que remate esta fase de instrucción e a que, polo tanto, coñezamos todo o conxunto das dilixencias e, polo tanto, co informe final da fase de instrucción é cando se poderán facer declaracións e avaliacións concretas e máis serias e firmes do que foi todo o proceso de instrucción e, polo tanto, das responsabilidades que existiron. Bueno, pois é o que decía Paco Reyes do PSOE. Dende o BNG, moi distinta a reacción de Rubén Cela, o voceiro do BNG dicía que hai que investigar ata o final, que están convencidos de que hai unha responsabilidade conxunta de Fomento, de Renfe e de Adif, e lamentaba tamén que medio ano despois dese sinistro non se tomaran aínda medidas que amplíen a seguridade na curva da Grandeira. Do Ministerio de Fomento, de Renfe e do Adif. A nós non nos cabe a menor dúbida de que a responsabilidade, por suposto, é compartida. E, aparte diso, eu quixera facer fincapé nalgo que para min é o que me parece máis lamentable e máis grave de todo isto, e é que o día 24 deste mes se vai a cumplir medio ano desde aquela fatídica traxedia e non se ten modificado nada sustancial a respecto das medidas de seguridade na curva da Grandeira e na entrada a Santiago de Compostela. E tamén hoxe o voceiro do PPDG no Parlamento, Pedro Puy, dicía que non é necesario crear esa comisión de investigación como piden AGE e BNG, porque hai xa mecanismos, está a investigación judicial e hai xa unha subcomisión no Congreso e outra comisión que investiga os accidentes, que tamén está a analizar o que pasou en Angrois. Bueno, en todo caso, na mesa, como se ve, por unha banda, esa preocupación das víctimas, que temen que se peche esa investigación en falso, como se ve tamén esa petición de que se cree unha comisión de investigación no Parlamento, por exemplo, comezando por Marcelino. A túa impresión, Marcelino? Bueno, a miña impresión é que ese correo electrónico ou ese aviso que fai o xefe de maquinistas de Ourense introduce un salto cualitativo con respecto ao que se coñecía e se fixo público con anterioridade, porque cando se poñen todas as medidas e sucede unha catástrofe, un accidente, pois, bueno, forma parte de ese pequeno marxen de imponderables ou, bueno, de acontecementos que non están dentro do control do ser humano e da técnica, etc. Pero se se detecta, como parece ser que foi o caso,
que nese tramo concreto había un problema para a circulación, se avisa e non se poñen os medios, desde logo eso é bastante máis grave, e entendo que o xuiz debería, como estará a facer sin dúbida ninguna, indagar por que non se tomaron as medidas. Creo que o xuiz, e non ningún tipo de comisión de investigación no Parlamento Galego, que debe dirimir a novidade que introduce o coñecemento desa alerta, dese correo electrónico avisando do peligro obxectivo desa zona. Porque habitualmente unha comisión parlamentaria termina sendo unha partida de ping-pong na que se está a facer política no sentido máis curto da palabra, é dicir, sacando tallada política desde a perspectiva electoral, a ver que podo pescar neste río revolto. Eu creo que eso, nun caso como no que nos ocupa, da gravidade que ten e da trascendencia que ten, pois debe ser un xuiz, un terceiro, coa distancia necesaria e con todo o apoio que a xusticia ten, o que dirima as responsabilidades que, sen dúbida, teñen que derivarse, porque aí houve un aviso de que había aspectos técnicos mellorables e non se tomou en consideración. Santi, concordas co que apunta Marcelino? Vamos a ver, a mí me parece que este correo electrónico do xefe de maquinistas de Ourense pon de relieve unha cousa, que aquí se nos estaban ocultando algo que, ao meu xuicio, era moi importante. E dá a impresión de que se estaba ocultando tamén cara ao proceso judicial en marcha, ¿no? Entonces, en ese sentido, a mí eso me parece unha cousa bastante grave. Que isto debe dar lugar a unha comisión de investigación? Pois mira, a mí unha comisión de investigación nin me sobra nin me falta demasiado, sabido o que sucede nas comisións de investigación. Tampouco me sobra o que se creara unha comisión de investigación. Pero o importante é que isto se teña en conta tamén en relación co xuicio, ¿no? Porque así como en un determinado momento, a mí me pareceu claro, e así o manifestei, que era lógico que se imputara ao maquinista, pois no xuicio poden aparecer aí novas responsabilidades. E iso é o que me parece fundamentalmente importante. Eso e outra cousa, que de ser certo que non se tomaron as medidas adecuadas que se deberían tomar desde entonces, como parece que suxería o representante do BNG, pois iso tamén habería que telo en conta. En cambio, eu noutro da Comisión de Investigación teño unha actitude un pouco máis escéptica, digamos. Vende un pouco o visto, non? Despois de algunhas comisións de investigación, visto. Algúnha vez espero que haxe algunha comisión de investigación que faga algo un pouco máis serio do que fixeron hasta agora. A ver, Maite. Home, que a curva tiña o seu perigo, estaba limitada a velocidade, polo tanto, eu non sei se suficientemente, de todos os xeitos o maquinista tiña experiencia, quer dizer que aquí hai moitos temas. Eu confío na labor do xuzgado, que a vista desta nova, deste correo, desta alerta, que se analice que ocurriu aí, se outros analistas pensan outra cousa, se chegou a donde teña que chegar ou se quedou polo camiño, non sei, iso estará todo dentro do que a investigación que está en curso. Como froito desa investigación, aí poderían salir responsabilidades novas, ou non, saberemos, e incluso tamén, fruto desa investigación, poden darse esos canles ou esas ideas para como mellorar esa zoa, ¿no? de Angrois, desa curva fatídica de cara ao futuro. De todos os xeitos, é que estamos a falar sempre, estive lendo que a rede española pode ter problemas ou pode ser mellorable, visto está claro que sí, pero que é unha das maiores, que ten maiores garantías de seguridade de toda Europa. Quer dicir, que pasa? Que a hora de instalar esas melloras se foi aos tramos que Europa di que teñen que mellorarse, non? Foi o que se fixo, pero que é unha das mellores de Europa. E non sei se sempre, por mucha mellora técnica ou erro humano, seremos capaces de eliminarlo. Ao final, a maiores tragedias sempre, non? Ao final, o factor humano está aí. Dito isto, evidentemente, cuanto máis melloras na seguridade haxa tanto no sistema ferroviario como no aéreo,
e incluso nos autobuses que temos tamén moitas desgracias, non? Nas estradas, pois mellor para todos. Falades de investigación judicial, non sei se tedes a sensación de que se está a facer ben, dá a sensación de que a instrucción se está a facer bastante exhaustivamente, non? É unha impresión que teño eu, non sei se vos compartides. Sí, eu desde logo teño confianza na xustiza, porque aínda que sempre se di que ten os seus ritmos e que, pois, quizáis podría ser un pouco máis rápida, en cambio, compre chegar ao fondo dos asuntos, e neste caso, pois, o xuiz recabou non só os correos electrónicos, sino información relativa a ese aviso, e ademais, pois, a verdad, é rechamante que, posto sobre aviso os responsables de mellorar o trazado, de que nese tramo se pasaba en moi pouca distancia de 200 e pico ou casi 300 km por hora 80, non houvese algún tipo de automatismo, medios técnicos para evitar unha posible catástrofe, non? Eu creo que o xuiz, efectivamente, está nestes momentos recabando información relativa a ese aviso que eu creo que ten unha gran importancia, porque decía ao principio, se un pon todos os seus medios para evitar unha catástrofe e sucede, pois pode que se trate de imponderables ou, como di Maite, o factor humano, etc. E por outra parte, eu teño pasado, bueno, pola zona, porque o último tramo pois é visible e vense pasar os trens, e apreciase perfectamente que van moitísimo máis lentos, é dicir, que xa entran moi devagariño na estación de tren e no tramo, na curva de Angrois, etc. Por lo tanto, non sei se eso é debido a un aviso de extremar a prudencia por parte dos propios maquinistas ou ben que xa hai instalado algún tipo de mecanismo, pero os trens, de feito, entran a unha velocidade incluso posiblemente inferior aos 80 km por hora. Por lo tanto, eu, con respecto ao que decía Rubén, creo que hai unha gran diferencia entre antes e o que agora apreciamos a simple vista. Xan e Maite, non sei se queredes engadir algo. No, o único que quería dicir era, hasta agora, a mí me parece que a instrucción está facendo ben o xuiz, no seu inicio, e incluso en relación con este tema, reaccionou ben, no? Porque está solicitando que se lle pase eso que xa se lle tiña que haber pasado anteriormente. Volvo a decir, porque a mí me parece que a veces cando se crean organismos distintos, no? Antes Renfe era todo un, e despois quedou desdoblado con Adif, que pasa? E resulta que isto chegou a Renfe, non chegou a Adif. Parece que é para que sean compartimentos estancos, en vez de ser organismos que cada un se dedica a unha cousa, evidentemente, pero ten que haber unha maior fluidez de información entre ambos. Que se non malimos, non? Se non malimos. Creo eu que sí, vamos. Maite. Sí, no, penso mesmo que o xuiz está facendo polo que se pode apreciar, porque tampouco temos tanta información, non? Temos información que se nos va chegando... Digo, en contraposición con outros casos, non? Que se nos está a chegar a través da prensa, tampouco... A veces, para analizar ben os temas, hai que coñecerlos con moita máis profundidade, pero parece que sí que o xuiz está facendo un bo papel, e o que sí sería interesante desas conclusións, cando chega a esas conclusións, que se pode derivar, porque ás veces hai cosas que son de obligado, non? Cumprimento, non? A norma di que isto que hai que facer, e ás veces as recomendacións extra norma tamén poden servir, o que dice Marcelino, pois para que se mellore en canto a prudencia, non? Entramos, a mellor non é o sistema que hai que poner, simplemente con unha maior prudencia redúcese tamén o risco, non? De novos accidentes. Eu penso que tamén as conclusións que poda chegar o xuiz, ao mellor tamén podemos aprender, os responsables neste caso, de fomento, non? A vista está o que sucedeu cos accidentes de tráfico. O feito de que entrase en funcionamento o carné por puntos, que se disminuíse a velocidade media de circulación, que, bueno, si se reducen os factores de risco, pois tamén eliminas a cantidade de accidentes que se producen, non? Pois eso hai que telo sempre en conta, non? Bueno, falando de saber que pasou con ese accidente do Albia, dice tamén, hai quen di, apuntan, por exemplo, dende o BNG, que parece ou semella que hai un pacto, digo así entre aspas, entre PP e PSOE para non investigar a fondo, non? E calla quen calla o que pasou neste sinistro. O vos que vos parece un pouco esas palabras? Xan, por exemplo, a ti. Ti crees que a cidadanía pode chegar a pensar
que hai ganas de esconder algo. Eso pasa en este caso e en moitos outros claro, similares, non? Porque como realmente son os únicos dous partidos que gobernaron últimamente, bueno, ao principio había o goberno de UCD, no sei o momento e tal, pero pois bueno, hai a tendencia a que en calquer cousa pois se pensa, non se, a veces se pensa mal e acertarás, pero a veces se pensa mal e non se acerta tamén. Bueno, e neste caso por todo un cambio de goberno tamén, non? Un pouco mentres de todo hai, claro. levaban a cabo esas obras, non? Entón, non sei, eu quero pensar que non, me imagino que non será así, pero bueno. E por aquí? Sería un único caso, ¿no?, que se pusieran de acordo. Bueno, en algunha outra cousa chegaron a poñerse de acordo. Pero sí que é certo que dende outros partidos é atípico que se comenta sempre en relación co goberno de España, onde outros partidos non tiveron participación. Se a responsabilidade estivera en Galicia, ao mellor non escoitábamos os mesmos comentarios. Eu creo que esa é unha razón a maiores para defender que todo o que se derive das responsabilidades deste accidente o dirima un xuiz e non unha comisión parlamentaria, porque en efecto un pode pensar ou pode desconfiar de que no ámbito político pois intenten cubrirse as costas os dous partidos que tiveron responsabilidade no Ministerio de Fomento. Pero que non cabe dúbida que si isto dirime un xuiz e é un xuiz quen leva a investigación dunha forma que entendemos debe ser pois allea ao ámbito político, pois chegará ao fondo e pouco importa o que diga un partido ou que diga outro, non? É outro argumento a maiores para que este sea un tema que teña que estar necesariamente nas mans dun xuiz e non dunha comisión parlamentaria, pero en definitiva... A lo menos ata que funcione mellor, non? Como apuntaba Xa María Castro. Bueno, imos falar de outro asunto de actualidade, o debate interno que se está a producir en Anova, unha das patas principais de AGE, segunda forza da oposición en Galicia, 200.000 votos nas pasadas autonómicas. Nas últimas semanas vimos asistindo a unha morea de dimisións pois dende o sector crítico, entre elas a do que era coordinador nacional Martiño Noriega, que tamén é alcalde de Teo. Bueno, hai discrepancias internas sobre como se están a facer as cousas, tamén sobre como hai que presentarse ás eleccións europeas deste ano. Hoxe dicía a responsable de Esquerda Unida, Yolanda Díaz, que está en todo caso a Nova cun debate que eles xa afrontaron hai uns meses, que é un debate interno que resolverán de maneira interna, pero bueno, é certo que se ven a engadir a esas tensións que hubo en AGE, pois o fío da marcha do deputado Fernández Calviño e da entrada de Carmen Iglesias, un asunto que foi realmente moi mal xestionado pola coalición. Bueno, a vosa sensación de como están as cousas en a nova formación de Xosé Manuel Beiras, por exemplo, Xan, comezando por ti, cale, ti crees que estas discrepancias poden dilapidar todo o que se conseguiu nas autonómicas? Bueno, pode poñelo en perigo? Vamos a ver, os resultados de AGE eu creo que foron unha sorpresa para todo o mundo. Tamén eles. Efectivamente, incluído para eles mesmos. Entonces, era algo que ben aproveitado, eu creo que lles podía permitir pois incluso iniciar en Galicia pois un proceso de implantación que non tiñan as dúas forzas por separado e que non tiñan coa simple suma delas. Dá impresión que polo caso anterior, o caso da dimisión de Calviño, e por este, pois dá a impresión de que se pode dilapidar. E en este caso, así que como creo que outro, o que ten máis relación con a propia vida que tuvo o grupo parlamentario e seguramente a ausencia de unha actuación máis propositiva. Eu creo que aquí afecta bastante a como se concibe AGE. AGE para algúns pois é un plantexamento estratégico, e para outros é puramente conxuntural, de conxuntura e táctico, non? E me parece que iso é o que está no fondo do debate, non? Aí parece que os críticos de Anova,
A Nova, ademais, é unha forza moi especial, porque así como Esquerda Unida, parece que máis ou menos en isto, pois, todos teñen a mesma posición. Espacio Ecosocialista incluso foron os que me pareceron máis sensatos a hora de analizar o que estaba sucedendo, pero en Anova, en cambio, é onde se polarizan as dúas formas de velo. Uns que parece que van por un plantexamento máis táctico, veñen a decir un pouco: nós fundamentalmente somos nacionalistas e cos que nos temos que volver a reencontrar e cos que quedaron no BNG outra vez. E hai outros que dicen os críticos que dicen, pois a alianza con Esquerda Unida non é só coyuntural, sino que ten algo moi estratégico. Isto ten que ver pois con moitas cousas, incluso co que está pasando ahora en Cataluña e con todos os plantexamentos que teñen os partidos nacionalistas en estados como España ou como Reino Unido ou como Canadá, por poñer un exemplo. E que hai que afinar moito e que seguramente moitas veces as cousas non son negro ou blanco, sino que hai que buscar vías máis intermedias. Bueno, pois non sei se serán quen de facelo, non? Aínda que ese é o camiño, indudablemente. Bueno, a ver, Marcelino ou Maite, Maite, por exemplo, a túa impresión sobre esta cuestión. Sí, no, eu penso que en parte repite esa historia, non? Porque parece que a Nova é un partido ex novo, pero a Nova, ao final, é parte da historia do propio Bloque Nacionalista Galego, non? Son familias que dentro do bloque, pois, por discrepancias internas, perdendo asambleas, deciden marcharse e formar a súa propia formación, pero son tamén suma de forzas, suma de familias, non, suma de partes do nacionalismo galego, que ao final, non sei, cando as persoas non son capaces internamente de achegar, non, a consensos, acordos, a forma de solucionar e rompendo, pode volver a repetirse, que é o que parece que se está a acontecer agora. En relación co futuro, pensemos que eso non leva ni un ano, o sea, é un tempo moi corto para este conxunto de distensións internas que levan en este período tan curto. Pero penso que non son estas distensións as que poden facer que ese inesperado bo resultado electoral que tiveron. O propio traballo no Parlamento tamén pode verse reflectido en unhas próximas eleccións. Realmente, o que coñecemos da labor de AGE e de Anova no Parlamento é só cosas negativas, son insultos, son pegadas na mesa, non coñecemos propostas, é todo como meter barullo na vida parlamentaria. E penso que iso, ao final, esa falta de positivismo e de querer traballar a prol dos galegos tamén se verá reflectido, a parte destas distensións, evidentemente, que están a ter. A ver, Marcelino. Sí, eu o que creo é que estamos asistindo ao que é a escenificación de un novo partido, pero con un vello esquema. Por unha parte, a Nova nace como unha ponla esgazada do BNG, pola intransixencia de unha das líneas dirixentes do BNG, da UPG, que non tivo a capacidade de escoitar, de incorporar a outras persoas, a outras ideas, e un sector, unha ponla, desa agrupación política vaise. E vaise e crea un partido ou crea unha alternativa política na que di que a política se debe facer desde abaixo, desde as bases, casi algo que nos sona o movimento asambleario e a forma de traballar asambleario, pero en cambio a Nova é o que é gracias á figura carismática e histórica de Xosé Manuel Beiras. E, polo tanto, esa figura ten tanto peso que, de alguna maneira, entra en contradición con esa outra vía que é construir un partido desde abaixo, que eso é un traballo non de anos, sino de décadas. E, claro, eles chegan ao poder inmediatamente, non hai tempo a que se consolide ese traballo de base, etc. Eu creo que se está repetindo, efectivamente, os esquemas de un partido vello ou tradicional. Veuse, por exemplo, no caso de ter que recambiar un diputado, pola marcha de Calviño. Pois que sucedeu? Que as vellas liortas que teñen todos os partidos pois tamén se dan en AGE e comprobamos con certa tristeza de que non é nada novo baixo o sol. Eu creo que é a contradicción de un partido
que nace e ilusiona o electorado con un discurso moi novo, moi fresco e con un líder carismático, pero que a medida que avanza a legislatura comprobamos que é máis do mesmo. Este é un pouco o que eu tiraría nun primeiro análisis. Sí, o discurso pode parecer novo, logo vimos que non é, que si había discurso pero non había fondo, non? Porque ao final o plantexamento de partido é de arriba para abaixo, arriba manda o ordeo e non se deciden as cousas desde abaixo. Os expulsados de fai unos días, ou un mes, non sei xa, pero o demostran. Pero todos os ditos, falamos Partido Novo, de ideas novas, e falamos de dirixentes que xa levan moitos anos na política galega, o sea, non só o señor Beiras, creo que hai varios dirixentes xa moi antigos, non sei, ás veces costa, non, casar esa mensaxe, non, de Partido Novo, ideas novas co que hai detrás, porque estamos falando de veteráns, quitando o Martiño, que ao final é un dos primeiros que sae, non? Pero estamos falando de moitas persoas detrás que son antigos coñecidos da política galega e no nacionalismo galego, polo tanto, tampouco é tan novo. Para buscar similitudes, ¿no?, en como se crea pues, unha forza destas características que se trata de crear a partir de xente salida de culturas moi distintas. Eu non sei que pasa que cando se dá unha situación destas dentro do Estado español, pues moi facilmente vai ao fracaso, ¿no? Salvo en algúns casos pues moi especiais que donde se entra en unha vía mellor se cadra máis radical e iso parece salvar. Aquí como se trata de combinar o de facer algo novo con participar no Parlamento, aí equivocándose de todas formas un pouco en como participar, eso é verdad, pero bueno, de todas formas, pues, eles te van a decir que eles están porque as urnas sexan as que decidan e todo eso, tampouco van a decir unha cousa distinta. E resulta que fracasa. Hai outras experiencias creadas tamén a partir de organizacións de moitas culturas e temos que están gobernando ahora en Uruguai, por exemplo, o Frente Amplio, que partiu de ser unha suma de toda unha serie de partidos pequenos e ahora están gobernando Uruguai. Superan ir dando todos os pasos. Me imagino que dirían tamén ao principio de ser unha organización nova, de participación das bases e todo eso, e dá a impresión de que, bueno, pues chegaron a algo donde ahora están gobernando e por vía democrática en unha organización donde incluso estaban extupamaros, ¿no? Empezando polo propio presidente para entendernos. E en cambio aquí, pues parece que ao final, pues resulta víctima non sei de que exactamente. Se cadra, pues é do doble mensaxe, ¿no? Porque é verdad que hai que participar e hai que decidir, pero hai que decidir algo, claro. E cando chega a hora de decidir algo, pois o que está en minoría, o que non pode decir, non, é que eu no ámbito que eu goberno fago o que me dá a gana, non? Senón que ten que haber unhas determinadas reglas do xogo que me parece que as que hai dificultades para aplicar dentro da Nova e dentro de AGE, pero xa non digamos se só en unha das organizacións que se supoñía que iba a ser máis coherente, pero claro, se empezas a mirar, pois ten tamén a súa explicación, porque en a Nova pois hai xente procedente do bloque, incluso xente que antes en un determinado momento pudo haber sido da propia UPG, pero está xente do Frente Popular Galego que en un determinado momento tuvo unha línea ademais moito máis radical da que teñen actualmente. Hai xente tamén procedente de diversas culturas e un pouco me parece que con unha certa mitificación do asambleario. Eu son partidario das asambleas e de que se faga, pero logo, pues, en un momento determinado, pues, hai que tomar decisións. E as decisións non pode ser isto e tamén o contrario. Claro, esa é a cuestión. E unha postura común de cara ao exterior, claro. Unha cousa é o debate interno e outra cousa é o que se traslada de cara á sociedade. Logo hai outro feito que de algún xeito precipitou esas contradicións internas que tiña a Nova, que son as eleccións europeas. Que faz diante das eleccións europeas? Hai que afrontar un debate que mellor cedo para eles, non? Claro, por unha parte está Xavier Vence e o Bloque Nacionalista Galego con declaracións de amor que eu non sei se serán uns abrazos un pouco envenenados, non? E por outra parte, pois claro, o seu socio, Esquerda Unida,
que ten unha visión pois estatal e que ten pois arraigo en toda España e que ten o partido sen dúbida pois opta a unha opción europea que é distinta a do Bloque Nacionalista Galego. Entonces tamén esas dúas culturas entran en contradición e se agudiza esa contradición cando chega a hora de tomar decisións. Bueno, pois esa decisión non está tomada, ni moitísimo menos, así que nos estaremos moi atentos aos pasos que se vayan dando, os debates que se vayan producindo, e xa iremos comentando aquí na Mecha. Imos facer, se vos parece, un pequeniño descanso para a publicidade, e a volta temos tamén cousas das que falar. Está Cataluña, o tema catalán, está a situación tamén do Partido Socialista e do PSC, así que pequeno descanso, volvemos de contado.